Bueno, buenos días, camaradas. Me parece que va a haber un cambio de planes. Bueno, lo primero, os damos la bienvenida a la segunda escuela de formación del Partido Comunista de Galicia en la comarca de Vigo. En este caso será sobre el feminismo. En primer lugar, queremos agradecer la colaboración de la Dirección Nacional del Partido en la organización de esta escuela y en particular a René Gamborini, que nos ayudó un montón con la aplicación, y a Isabel Sánchez, que está muy implicada en la misma. Agradecemos igualmente la colaboración de los camaradas que nos ayudan con la parte técnica, que están ahora con mucho trabajo. Esta formación, que la retrasamos durante estos meses... Espera un segundito. Vale. La retrasamos, creo que tengo que quitar la cámara porque tengo mala conexión. La retrasamos varias veces por culpa de la situación sanitaria, responde a la necesidad de mejorar nuestra capacidad de intervención en el seno del movimiento feminista. Creemos que necesitamos reforzar nuestros conocimientos en el tema y abrir espacios de debate para analizar desde una perspectiva marxista la historia y la aplicación de esta teoría feminista. También, por otro lado, queríamos abordar el tema de la prostitución, que aunque parezca mentira, aún sigue suscitando mucho debate tanto en la izquierda como en el movimiento feminista. Y creemos que es necesario formarnos para afrontar este debate, pues que representa quizás la cara más descarnada de la confluencia entre el patriarcado y el capital. Y bueno, sin más os voy a dar paso con las charlas, que no tiene mucho más. Ellos pueden esperar las otras. Solamente deciros que para participar en el debate posterior a las charlas es mejor pedir la palabra por el chat en lugar de levantar la mano, que nos facilitará un montón el trabajo. Podéis ir pidiendo la palabra durante la charla, mientras las ponentes están hablando, y os daremos paso después. Y si pudiera ser, que apagarais tanto las cámaras como los micros para que no haya interrupciones durante la charla. Y nada, sin más, paso a presentaros a las compañeras que darán la charla sobre la historia del feminismo. Intervendrán la camarada Isabel Sánchez, miembro del Comité Nacional del Partido Comunista de Galicia, responsable de formación, y la camarada Nuria Andión, secretaria política de la Organización Comarcal de Vigo del Partido Comunista de Galicia. Les doy paso a las camaradas. Bueno, hola, bo día a todos e todas. Gracias á Comarca de Vigo por invitarme. Creo que este tipo de formación é moi necesaria, xa que moitas veces damos por sabidos moitos conceptos, moitas ideas, pero realmente hai que reeditar, non, esos coñecementos. Bueno, a min hoxe me toca falar sobre, e a Nuria, sobre mulleres, feminismo e a historia das mulleres e o feminismo. É bastante longo a propia historia e, polo tanto, e vou a intentar marcar na miña charla certos conceptos ou principios que creo que son fundamentais antes de falar do que é a historia das mulleres e a historia do feminismo, para que queden claros, aínda que moitas veces, xa son coñecidos, sobre todo no partido, non? Pero, que aínda así non queda mal, pois remarcar algunhas cousas. Para iso preparei unha especie de presentación e agora, como estábamos con esta historia, vou a intentar compartir a presentación para irvos comentando creo que se me está acoplando co micrófono de alguén. Agora non. Vale. Vou a intentar compartir esa presentación para que un pouco vexades, e para que sexa un pouco máis ameno a propia presentación deses conceptos. Entonces, vou a intentalo, a ver se me sale, non? A ver, non sei se estades vendo, non sei se me podedes decir, se estades vendo a presentación. Vale, vou a intentar abrila. Vale.
que teño. Bueno, nada, esta é a portada simplemente. Bueno, en principio, é unha definición de feminismo como ese movemento político, cultural e económico, non o feminismo, social, que o que pretende que a liberación das mulleres, reivindicar os seus dereitos, conquerilos, por suposto, e, ademais, cuestionar a propia dominación dos varones ou dos homes sobre as mulleres e esa asignación que, século tras século, nos ven dada dos roles sociais segundo o xénero. É certo que só a partir do século XVIII realmente as mulleres toman conciencia como colectivo humano oprimido, non? E que está dominado e explotado. Non son conscientes de que foron obxecto por parte do colectivo dos varóns, perdón, desta opresión no seno do patriarcado, non? E, ademais, isto se mostra, e o vamos a ver así, nas diferentes fases históricas dos diferentes modelos de producción. Isto o que move é as mulleres, é dicir, esta toma de conciencia real como grupo oprimido é cando empeza a tomar esa conciencia e a actuar para conquerir a súa liberación e poder así transformar a sociedade, non? Que sería, digamos, o segundo paso. Marcuse, aínda que é un home, o define bastante ben, nos dice que o movemento feminista actúa realmente a dous niveis. Primeiro, a loita por conquerir perdón, a loita por conquerir a igualdade económica, social, cultural, a todos os niveis, e por outro lado, ten outra, digamos, outro nivel que é ir máis aló da igualdade, é dicir, construir unha sociedade na que quede superada esa dicotomía home-muller, unha sociedade cun principio de realidade novo distinto. Es decir, digamos que aquí estamos fundamentando o marxismo e o feminismo. Bueno, pero, claro, por que as mulleres estiveron e seguimos estando discriminadas e sufrimos todo tipo de violencias? Para isto, de alguna maneira, debemos de definir o patriarcado. Hai un sentido literal, non? Que sería, como pon aí, o goberno dos pais, é dicir, o poder da familia recae no pai, polo de patriarcado, de pater familia, non? Polo tanto, na sociedade os valores predominantes e os bos, os mellores, son os masculinos. Gerda Lerner, xa no ano 86, fai unha definición, digamos que non é literal, e o define como ese sentido amplio, non? Como a manifestación e a institucionalización do dominio masculino sobre as mulleres e nenos da familia e a ampliación dese dominio sobre as mulleres na sociedade, non? O patriarcado dase ten unha serie de explicación, pero o que fai Gerda Lerner é falar dese patriarcado que xurde xa, como veremos despois, na modernidade, non? Na caída do antigo réxime, o veremos despois, como aparece un novo modelo, non? A través do pacto do contrato social. Entón, o que vemos aí que este patriarcado, como se configura. Este patriarcado, de alguna maneira, nace, digamos que pensemos en unha sociedade primitiva, na prehistoria, onde homes e mulleres había unha división de tarefas, pero que non dependía, digamos, non era o que chamaremos despois a división sexual do traballo. Ese reparto de tarefas viña dado polas circunstancias, prácticamente, pensemos cara hai medio millón de anos, na Sierra de Atapuerca, Burgos, un clan Heidelberg, que o que facían era prácticamente non comían carne, cando se comía carne era moi puntual, eran pezas pequenas, as grandes o puntual era un cabalo que o mataban nun sitio para que non se o comían nun momento para que o cheiro ao sangue non atraera a fieras maiores que poderían a eles mesmos matalos. Entón, que comían? Principalmente sementes, grao, recolectaban, non eran
nómadas, seminómadas nese momento e tanto mulleres, homes e nenos enchían a despensa por igual. Por que? Porque comían eso, o paxaros, topos, ratos, pequenas pezas, non? E, polo tanto, había, digamos, un equilibrio, non? Había un reparto de tarefas, as mulleres seguramente, como vimos nas últimas investigacións, participaban tamén o mellor na caza maior, non? Dependendo da idade, pero aquí aparece xa unha diferencia, que no Neolítico a agricultura, bueno, hai un asentamento, se pasa dese seminomadismo ao nomadismo, estou enrollando un pouco demais, e de algunha maneira se pasa á agricultura intensiva e extensiva. Polo tanto, se necesita máis forza física e as mulleres aquí deixan de realizar, de encher esa despensa de igual maneira. Se adican sobre todo á crianza, a ese traballo reproductivo que significa un pequeno horto. Tamén teñen todos os coñecementos da agricultura, pero ligados a ese pequeno horto, fan todas as tarefas de crianza, de cuidado dos ancianos, de enfermeiras, etcétera, etcétera. Aquí aparece xa esa división sexual do traballo a diferencia entre o traballo productivo, non? Que maioritariamente fan os homes e o traballo reproductivo. Polo tanto, isto xenera como vemos aí, unha vinculación da muller coa natureza. É dicir, a capacidade reproductiva, a súa que lle ven dada, digamos, na prehistoria, por a nosa posición erecta, es dicir, as mulleres ou as hembras del Homo sapiens estamos 9 meses embarazadas, hai unos coidados porque as nosas crianzas non se desenvolven hasta unha idade moi avanzada e, polo tanto, o parto tamén é máis dificultoso pola posición da cadeira e o aumento do cráneo. Entonces, aí elas se ocupan de todo isto máis, en certa medida, da agricultura e de gandería. Isto modifica os tipos de traballo, como decía eu antes, que realiza. E o home realiza os traballos de fora, o que chamaríamos despois a vida pública e o ámbito da cultura. Polo tanto, o que vemos é que hai unha simetría na división sexual do traballo, que non se corresponde necesariamente, aínda que teñamos estas características, hoxe en día, sobre todo, coa conformación biolóxica, sino que depende de como se establecen os costumes e as tradicións de cada sociedade e de cada cultura, que cada sociedade ten un sistema de valores para xustificar despois esa simetría. A ideoloxía da dominación, por tanto, precede a asignación de tarefas. O importante xa non é o traballo que realizan as mulleres, senón máis ben o seu valor e prestixio social. É dicir, nós damos menor prestixio a ese traballo reproductivo e maior prestixio ao traballo que se fai ao traballo productivo, non? E aí, de algunha maneira, está, digamos, un pouco esa división sexual do traballo e ese desequilibrio que se fai. Tamén poño aí ese intercambio das mulleres e a prohibición do incesto, que creo que é importante. Por que? Escribo aí unha frase de Levi Strauss, un antropólogo estructuralista, que establece, ou el pretende establecer como, de algunha maneira, se vedes aí, ese reparto das mulleres e a orixen da civilización. Es decir, como estructuralista, é o que fai, é dicir, como se estructura a sociedade. El, de feminista, Levi-Strauss non tiña nada, máis ben todo o contrario, era bastante machista, pero sí que, de algunha maneira, nos explica moi ben como se configura a sociedade e como realmente, cando se configura a sociedade, se configura de forma patriarcal. Por qué? Bueno, para que se produza e digamos que a nosa especie, de algunha maneira, digamos, como non tiñamos esas características físicas boas para poder sobrevivir, non? Pero sí que tiñamos, digamos, a razón. E algo moi importante é que nas relaciones sexuais se deran, digamos, de forma exogámica, es decir,
non endogámica, non? Para que a especie se reproduzca favorablemente. E, polo tanto, aí é super importante a prohibición do incesto. Como se fai isto? Pois, para resumir un pouco esa frase de Levi-Strauss, o vou a decir un pouco así en plan a lo bruto, que sería que un pai di, eu non manteño relaciones sexuais coa miña filla, pero ti me das a túa sobriña para que case co meu fillo. Despois a miña filla manterá relaciones sexuais con o teu cuñado, non? E desta maneira se produce un intercambio das mulleres. As mulleres son un obxecto de intercambio, se utilizan como un uso. Polo tanto, que se establece aquí? Xa non hai esas relaciones cosanguíneas, sino que se establecen relaciones entre os homes de poder e se utiliza as mulleres como obxecto de intercambio. Polo tanto, un pouco aquí xa escribo unha definición do que é o patriarcado, como se entendería actualmente, incorporando todos esos elementos, non? Como ese sistema de relacións sociais, políticas, baseadas en diferentes non nas instituciones públicas, privadas, hai unha solidariedade dos homes, tanto interclase como intragénero, que de forma individual e colectiva oprimen as mulleres, se apropian da súa forza de traballo, da súa forza productiva e reproductiva e dos seus corpos tamén, non? Tanto sexa por medios pacíficos, é dicir, a través, como vamos a ver agora, na dicotomía sexo-género, a través da socialización e da introducción de diferentes valores, ou por medio da violencia. O vemos por medio da violencia a través, por exemplo, do que falarán as compañeras despois, que é a prostitución de mulleres. Que nos constatan, como dicen aí os estudios feministas sobre o patriarcado? Bueno, que se trata de eso, dunha construción histórica e social, non? E o que pretende o feminismo, como decíamos ao principio, é cambiar ese sistema. E para eso o feminismo analiza o sistema sexo-género. Que é isto del sistema sexo-género? Que creo que é moi importante, que logo vamos a ver un pelín despois, que Simone de Beauvoir un pouco a que inicia resalta, esta dicotomía e logo toda a terceira onda do feminismo a recolle. Bueno, sexo o identificamos, perdón, identifica as diferencias biolóxicas e o xénero, o conxunto de características e comportamentos que cada sociedade atribúe a cada un dos sexos, o sexo femenino e o sexo masculino. De algunha maneira, a cultura na que vivimos, a sociedade na que vivimos, nos vai axudicando unos roles, unos costumes, unos valores que dependen do xénero que digamos, que teñamos. O xénero como condición social de ser homes ou mulleres a diferencia do feito biolóxico. De algunha maneira, estos valores se van reproducindo a través do que chamamos a constitución do xénero. É dicir, desde cando somos nenos e nenas, desde pequenos, se nos condiciona xenéricamente. E, de algunha maneira, na propia sociedade e na propia cultura, son reforzados e condicionados. É dicir, como son reforzados e condicionados? Cando unha nena se comporta de forma dulce, maternal e servicial, que ben te portas, que boa eres. En cambio, se xoga dunha forma bruta, non, digamos, entre comillas, como un neno, é un marimacho. E iden para os nenos. Un neno ten que ser agresivo, competitivo, e non ser servicial, nada de dulce. Se é todo isto, pois se lle vai a adxudicar outros apelativos que todos coñecemos e non quero nomear aquí. Pero esta polaridade que se dá, que é unha creación social, un constructo, non foi apenas cuestionada, non foi aceptada como un feito. Polo tanto, se intentaba definir a natureza
Perdón, non sei que pasou, nin sei onde me quedei. De repente desaparecín da reunión e non sei onde estaba falando. Hola, me escoitáis? Hola Isabel. Ahí está bien. Parece que Se cayó para todos. Sí. Ah, vale. Bueno, entonces eu estaba botando falando e non sei onde me quedei na explicación. Volvo a compartir a pantalla, estaba no de sexo género, pero bueno, non sei, se foi para todos, pensei que fixera eu algo. Uf, que susto. Bueno, entonces podo continuar, ¿no? Sí, continúa. Sí, sí, Isabel. Vale, gracias. A ver, es que agora, porque es que non me aparece agora o que quero compartiros, non sei por qué. un segundo, Isabel, que estuvos facendo co-organizadores. Vale. Espera. Vale, Bueno, aínda así tiña que ver. xa deberías de poder. Sí, creo que sí. A ver, Sí, vale. sí, agora xa podo. Vale. Bueno, pois vedes, estaba aquí con isto, es que pensei que tocara algo como isto de sempre hai algunha cousa rara que pode pasar. Bueno, nada, estaba aquí na Constitución de sexo género e estaba comentando, creo, que me quedei en que nunca se puso en cuestión, bueno, polo xeral, como non se puso en cuestión este tipo de sistema. Ai, marchouse, non? A pantalla. Sí, vale. Vale. Entonces, non se puxo en cuestión e se intentaba definir as naturezas de homes e mulleres sen contar con factores sociais. E claro, isto, pois, como decíamos antes, nos adxudicaba as mulleres o mundo da natureza, da irracionalidade, por decirlo de alguna maneira, e os homes o mundo público, a cultura, a razón. Entonces, se abría esta dicotomía. E, por tanto, entender, se non entendemos o xénero como unha construción social, non podemos entender a estruturada desigualdade e da discriminación e das violencias. É fundamental, non? E o feminismo, analizando isto, introducindo novas categorías de análisis, desvela e cuestiona o aspecto social do xénero. Entón, isto, de alguna maneira, o que lle permite o feminismo é elaborar un discurso teórico, empoderarse e ese discurso teórico leválo á práctica para poder facer un cambio, unha transformación social, que sería abolir os xéneros. Eu, bueno, sobre isto non vou a profundizar máis e se logo hai dúbidas, pois as aclaramos. E xa, a través desto, me vou a introducir no que é as mulleres na historia, non? Houbo mulleres na historia de todo o porqué non aparecen as mulleres filósofas, escritoras, científicas ou, bueno, pois porque polo que acabamos de explicar agora, pola, digamos, o sistema é un sistema patriarcal con unha división de xéneros, masculino e femenino, e é unha visión androcéntrica, donde as mulleres desaparecen, se ocultan e, de algunha maneira, como vedes, bueno, aí simplemente, perdón, que estou facendo mal, estou intentando cambiar unha cousa, esa visión androcéntrica o que se fai é ocultar ou impedir simplemente que participen na vida pública. O vemos, por exemplo, na Idade Antigua. Aí vos puxen, bueno, unha serie de esculturas e, bueno, retratos posibles, pois, por exemplo, de Teano de Crotona, que era unha pitagórica, de Aspasia, Diótima ou Hipatia. O vemos claramente que son mulleres que aportaron a política, a economía, a filosofía. Por exemplo, Aspasia é fundamental na democracia ateniense xunto con Pericles, pero non
non se fala prácticamente de nada e incluso un pouco que dicen a iniciadora dese método mayéutico de Sócrates. E o vemos claramente, por exemplo, en Hipatia, despois da nosa era. Pero por que pasa isto? Si, por exemplo, vemos que un filósofo como Platón nos dice que as mulleres teñen as mesmas capacidades que os homes, que poden recibir a mesma educación que os homes, que poden ser guardianas, por tanto, gobernadoras filósofas, que a naturaleza femenina non se diferencia da masculina, simplemente a nivel cuantitativo, es decir, na forza, e a nivel cualitativo porque xenera vida. Platón, ademais, rexeita derivar esa función social, perdón, a función social da función biolóxica. É dicir, para él a división sexual do traballo é irracional. Es decir, desvincula Platón completamente o que estábamos falando antes, que queda instaurado, desvincula o biolóxico do social. Pero por qué? Porque aquí o seu discípulo Aristóteles cambia radicalmente e se opón a este discurso do seu mestre. Es decir, para Aristóteles a muller é un varón incompleto, defectuoso, e o define en relación o varón, a este. A muller, para él, acata a natureza, pero proxecta a natureza na sociedade para logo converter a natureza en norma. Que significa isto? Que o que fai é xustificar a sumisión da muller, es decir, e fundamenta esa sumisión na inferioridade a nivel social e político ao varón apelando á súa natureza esencialmente inferior, non? Dice, por qué? Porque o vemos por natureza a muller é inferior en capacidades, en forza e, por tanto, o que se ve como habitual é costume, non? O convertimos en costume, porque está supeditada ao home. O que fai é proxectar a natureza Aristóteles na sociedade para logo converter a natureza en norma. É dicir, digamos que convirte algo que non que pode ser puntual en algo habitual para convertilo en norma. En filosofía decimos que cae na falacia do círculo vicioso, convertindo o contingente en necesario. Es decir, pero máis grave é que o que está dicindo el, que era un observador de diferentes culturas, é que isto se dá en diferentes culturas, donde a muller é inferior e realiza unha serie de tipo de traballos. O que está apelando Aristóteles é a natureza e apelar á natureza é esencializar, é dicir, pasar, como decíamos, da orden contingente á orden necesaria, do que sucede alguna vez a o que sucede sempre, e eso convertilo en lei. Isto é moi grave porque o que fai Aristóteles, por que, digamos, se elixe a vía de Aristóteles? Porque reforza o patriarcado. Platón non reforzaba o patriarcado, poñía en cuestión o patriarcado cando ele elabora esa sociedade utópica da república, pero en cambio Aristóteles reforza o patriarcado. Por qué? Porque el non é tonto, sabe ben que se a muller está na casa mantén a economía familiar, e como moi ben dicen na política, a economía familiar é a base da economía da polis. E, polo tanto, ese traballo que fan os esclavos e as mulleres é o traballo que non fan os varóns para dedicarse á vida pública. Sí. Entonces, bueno, isto é como, digamos, como a línea, non? Que sigue. Por que non unha línea, non? A línea platónica. Por exemplo, Hipatia é algo extraño na súa época, unha muller educada que daba clase en Alejandría, pero por que sucede isto? Por que se educa a Hipatia? Porque o seu pai é un neoplatónico e, polo tanto, que as mulleres poden ser educadas igual que os homes. Sí. Bueno, seguimos para non enrollarnos máis e nos pasamos o que sería a Idade Media. Bueno, aquí hai un continuismo, porque Tomás de San Agustín sigue en certa medida a Platón, pero máis en este aspecto a Aristóteles. Tomás de Aquino tamén marca a inferioridade da muller a través da filosofía aristotélica, sigue sendo un macho defectuoso, un receptáculo con menor capacidade de raciocinio e discernimento. É dicir, e ademais o que impón o cristianismo institucionaliza tamén o catolicismo é a orixe do pecado creada, non? Claramente.
Que pasa? Non hai mulleres tamén, as mulleres na Idade Media, imaginadevos que despois da caída do Imperio Romano queda todo o que é toda Europa deslavazada, non hai poboaciones, digamos, non hai cidadanía, sino que a poboación queda diseminada, non había cultura en ninguna parte, ninguna actividade cultural, pois menos aí van a ter as mulleres, só a partir, digamos, da xeración dos primeiros burgos que van a dar orixen ás cidades e ás universidades se poderá facer, pero a historia das mulleres na Idade Media é terrorífica, siguen sujetas ou non son nada se non son en relación ao pai, ou home ou irmán, non? Temos voces discordantes? Sí, bastantes, como a que vedes aquí na pantalla, Cristina de Pizán, que fala contra a educación e escribe contra a educación cortesana, denuncia a misoxinia que se dá e escribe un libro, A cidade das mulleres, que é un intento de reescribir a historia e para protexer a dignidade das mulleres. E eu creo que estas voces son fundamentais para darnos conta do que sucede na historia das mulleres e como se vai reproducindo e naturalizando esa inferioridade. Bueno, a partir de aquí, un pouco do que é a Idade Media, perdón, aparece o que chaman, aparece digamos, a caída do antigo réximen, e aquí fixen unha especie de, ir un salto, xa quería... Ai, silencio. Xa quería empezar un pouco, explicando antes que o paso de, digamos, a Idade Media, o Renacemento, quizáis a partir de, perdón, a partir de que quería un pouco que detener, se pode facer así, detener o uso, logo podo volver a compartir, non? Era un pouco para que me vexades. Ese paso do Renacemento e a inicio do mercantilismo no século XVII hasta a caída do antigo réximen. Que pasa aquí? Bueno, as mulleres, aínda que non vivían moi ben, se produce un cambio. Na Idade Media tampouco era todo tan malo, había algo, o que chamamos, se chama en antropología, que tamén pasaba na Idade Antigua, era a economía moral. Cando non había pan, por exemplo, na Antigua Roma, digamos que os patricios tiñan que dar pan ao pueblo, de aí eso de pan e circo. E na Idade Media que pasaba? Pois, de alguna maneira, as mulleres ou as familias que eran expulsadas dun feudo, ou que morría o home desa muller porque non había unha conceptualización igual do matrimonio, había unidades familiares, pero non entendidas como actualmente, se a muller quedaba sen sustento, sola, ao cargo dos fillos, podía explotar as terras comunais, non? Eso, a partir do século XVI-XVII, vai desaparecendo, e hai un apropiamento das terras comunais para privatizalas e para explotalas masivamente, non? De aí tamén aparece, pois, despois, a partir do século tamén XVIII e XIX, ese éxodo do mundo rural ás fábricas, sobre todo no século XIX, e da proletarización. Pero aí as mulleres tiñan poderían ter esa visión, non? Ese sustento aínda, non? Non estaban sujetas completamente, como vai a pasar a partir do século XVII coa mercantilización, non? E con a caída do antigo réximen. Volvemos un pouco o que estábamos vendo, e na Idade Moderna se produce a Ilustración. Esa caída do antigo réximen, digamos, ese modelo ilustrado de... Tamén me podedes avisar se me vou enrollando moito, por favor, porque teño tendencia. Bueno, como vedes aí, non sei se se le moi ben, ese saper de aude, sal da túa minoría de idade, ese atrévete a pensar de Kant, non? De que utiliza a túa propia razón, non? Para salir da ignorancia, entrar no século das luces, donde se ve que a emancipación, eu sempre digo do ser humano, pero en este caso do home, é posible, e de aí aparece
esa visión de que o home é dono do seu propio destino. Aquí, como decía antes, a partir do século XVIII, donde as mulleres toman conciencia de que son un grupo de alguna maneira, como decíamos ao principio, es un colectivo que estaba oprimido e dominado polos varóns. Por qué? Porque si o ideal da ilustración é ese atrévete a pensar, sal da tua minoría de idade, todos posuímos a capacidade de razón, temos que utilizala, non deixes que te tutelen, elas recollen esa mensaxe e o fan seu. Si todos temos a capacidade da razón, nós como mulleres, que somos tamén seres humanos da mesma condición, tamén posuímos esa razón e aparece ese discurso. Que pasa en la ilustración na Revolución Francesa? Bueno, pois na Revolución Francesa, aquí non sei se me puxen así unhas, ordenei moi ben as diapositivas, en a idade moderna, en esa loita pola emancipación do ser humano, pois hai diferentes mulleres, vemos aquí os cadernos de queixas que se fan, non eran o mesmo os cadernos de queixas que se facían nas cidades que no rural, que facían as diferentes estamentos, non era o mesmo o estamento da igrexa, dos nobres, que os estamentos que os que facían o terceiro estado. E, polo tanto, as mulleres tamén fan os seus cadernos de queixas. E se vos fixades, as súas reivindicacións nos dicen claramente cales son as reivindicacións destas primeira onda feminista, que é a educación, poder aprender os principios e sair da ignorancia e tamén educar os fillos. Fixadevos na frase final, que é un pseudónimo que utiliza esta muller, dice, estando demostrado con razón que un nobre non pode representar a un plebeyo, as mulleres só poden estar representadas, por tanto, por outras mulleres. Piden a representación política, a educación, sí, é dicir, polo mesmo motivo que poden utilizar a razón igualmente que os homes. En este primeiro feminismo ilustrado temos mulleres importantísimas e tamén homes que creían na igualdade das mulleres, como Condorcet, pero entre as mulleres Olympe de Gouges e Mary Wollstonecraft, que fai esa declaración dos dereitos da muller e da cidadá enfrentada a esa declaración dos dereitos do home, donde se excluía, non? As mulleres. Por tanto, hai unha vindicación dos dereitos das mulleres, unha obra que é fundamental do feminismo. Por que decimos isto? Bueno, porque as mulleres na historia, como ben estamos intentando recalcar aquí, e en esas características, en ese século das luces, como decíamos ao principio, perdón, esas mulleres empezan a estar presentes en tribunas políticas e, de alguna maneira, hai unos intereses diferentes das mulleres porque están en unha condición moito máis oprimida, non? Pero que o que pasa aquí? Volvemos un pouco a esta diapositiva que creo que tiña que poñer despois. Pero que é o que prima? Si vemos aquí os textos de Rousseau, que é Rousseau o que vai a enunciar o novo modelo, a nova identidade femenina, cando escribe o Emilio o da educación, establece como debe de ser o home educado o cidadán. E ao mesmo tempo, no capítulo 5, adica ese capítulo 5 a Sofía, a muller. Pero a súa definición de muller, como ten que ser a muller, é unha muller sumisa, simplemente que depende do home e para nada é independente. É dicir, a súa educación ten que ser unha educación para completar o home, para, de alguna maneira, servir o home e complacer o home. É dicir, establece un ideal de muller doméstico, unha muller doméstica. É dicir, o que vai a establecer
é, como vemos aquí, o anxo do fogar, non? Que sería ese anxo do fogar un símbolo de estatus económico dos varóns. E, de alguna maneira, sí que a diferenciaba da muller aristócrata, que aparecía como unha muller ociosa, pero tamén a diferenciaba da muller obreira. A muller aristócrata aparecía como ociosa, que non facía nada, non? Porque non se ocupaba nin da casa, nin dos fillos, porque incluso os aleitaban as nodrizas, pero a muller obreira tampouco tiña tempo para dedicarse á casa, porque estaba no traballo continuamente productivo. En cambio, o home burgués, o que vai a utilizar a muller, esa nova identidade de muller, esa nova muller anxo do fogar, como un estatus social. Por que? Impedía que a muller burguesa traballara baixo a idea de debilidade, de feminidade, e o seu papel era esposa nai. Estaba ben que alitara os seus fillos, pero que non traballara, que se dedicara á casa. Ese home burgués non tiña ningún empacho en explotar a muller obreira hasta nas minas, por exemplo, ou nas fábricas, hasta casi os 9 meses de embarazo, que moitas mulleres morían nas minas embarazadas de 8 ou 9 meses traballando. É dicir, fundamenta Rousseau esa nova identidade femenina burguesa no instinto maternal, nesa labor reproductiva, esa muller maternal e doméstica non é, nos vemos, non é un destino natural, é o resultado dunha construción ideolóxica. Por que o resultado dunha construción ideolóxica? Porque ao mesmo tempo, aquí poño, que cambios se dan? Hai todas as mulleres ilustradas, pois claro que se emocionan con este movemento e loitan moito, é dicir, son as mulleres as que están nas barricadas en París loitando na Revolución Francesa, son moitas mulleres que van ao cárcere en Gran Bretaña en ese inicio da Ilustración reivindicando os seus dereitos, pero ao mesmo tempo que se dá un contrato social, hai un contrato sexual que lle chama Carol Paterman, é dicir, hai unha sujeción das mulleres. Non? É o patriarcado moderno. É dicir, a burguesía impón un novo modelo, hai un pacto de liberdade, igualdade e fraternidade, pero ao mesmo tempo hai un pacto de sujeción das mulleres. É dicir, o que se fai é a muller se vai ao ámbito privado, todas esas ilusións que se fixeran as mulleres ilustradas de participar na vida pública desaparecen a nivel político, social e cultural e económico, e se establece un modelo de cidadanía androcéntrico, é un varón branco, heterosexual e burgués. Para nada hai un cidadán que teña ninguna característica das mulleres. Por tanto, se establece unha identidade, unos intereses e uns obxectivos. Se separa e se mete as mulleres na casa. É dicir, se ali eran as barricadas, pero as mete, además, a todos os niveles. Participación política, non, e de loita, e participación teórica, e as mandan para casa. E, ademais deso, ese contrato sexual implica tamén algo que creo que é moi importante, que é as mulleres públicas e as mulleres na vida privada. Hai un reparto outra vez das mulleres e se separa a unhas mulleres para a vida pública, que se van a ser as mulleres prostituídas, a miña muller e as mulleres de todos. E isto é, digamos, xa a institucionalización por parte dos homes da prostitución. Polo tanto, e tamén hai algo moi importante que é, como vedes, o Código Civil napoleónico. O Código Civil napoleónico é isto, é a sujeción das mulleres. Este código consagraba a minoría de idade das mulleres, como iba a ser algo, digamos, todos estos cambios que parecía que se producían na Ilustración para as mulleres é unha frustración, porque este Código Civil napoleónico digamos que se instala en todas as democracias occidentais hasta moi entrado o século XX, que consagraba a esas mulleres a
a minoría de idade, non? Eran esposas, fillas e nais e sempre tuteladas polos varóns, xa foran pais, como decía antes, irmáns ou maridos, nunca eran donas de si mesmas. Polo tanto, que vemos aquí? Aquí hai, como decíamos, o patriarcado se vai adaptando á produción económica e os cambios. Por qué? Porque, claro, o poder de vida e morte no Estado moderno xa non sobre os membros da familia pasa das mans, non? Do pater familia ao Estado. Que vai garantizar o Estado? A partir de agora é o Estado o que garantiza a través da lei e da economía a suxección das mulleres. Das mulleres, outra vez o pai, o marido ou irmán, é dicir, a través das leis, da produción económica e dos varóns en xeral. E, por tanto, se impide unha vez máis que as mulleres sexan suxeitos políticos, non? E a muller, como decíamos, pois aparece como ese símbolo de estatus económico para a burguesía, se consagra, como pon aí, a muller oikos, o fogar, e se instaura ese código civil napoleónico, dadevos conta que o dereito ao voto, que é o seguinte paso na segunda onda feminista, en moitas democracias, entre comillas, europeas, non aparece en moitos casos, pois hasta 1971, non? Entón, eu creo que isto é moi salientable, non? A partir de aquí, de alguna maneira, aparece, digamos, bueno, hai un percorrido por todo o século XIX de loitas de diferentes revoluciones por parte do proletariado. E no caso das mulleres, que tamén están en esas loitas, aparece o que chamamos a segunda onda feminista. A segunda onda feminista, de alguna maneira, bueno, o que reivindica aí é o dereito ao voto, non, das mulleres, pero tamén o dereito ao traballo. É dicir, que é algo que moitas veces parece ou se intenta ocultar, e aparece na obra fundamental de Stuart Mill e de Harriet Taylor, sobre todo Harriet Taylor, que influe moito esta muller en Stuart Mill polo o seu pensamento e o seu tipo de vida. É moi interesante porque realmente ela non publica das súas 3 grandes obras, casi non publica nada, pero influe moito en Stuart Mill, que era, bueno, sí que era un liberal, pero, bueno, en este caso, cando fala do sometemento da muller e da sujeción das mulleres, cando pon aí, perdón, o erro, son esposas e nais só porque non teñen outra opción, outra saída para os seus sentimentos e actividades, non? É unha obra fundamental neste caso. Bueno, entendemos desde, bueno, que desde mediados do século XIX hasta a década dos 50, que é final da Segunda Guerra Mundial, este proceso, non, que aparece coa declaración de Seneca Falls, aí aparecen cerca de 300 mulleres e homes que pertenecen a diferentes organizacións, están lideradas por Staton e Mott e se reúnen en Estados Unidos no Seneca Falls, non? Toman como base, que isto é moi importante porque serviu, claro, dadevos conta que aquí aparece outra vez a ilustración, a Declaración de Independencia norteamericana, reclaman a súa independencia, igual que outros se reclaman como independentes das decisións que tomen os seus irmáns, os seus maridos, os seus pais, e dereitos políticos, dereito ao traballo e dan esa prioridade ao dereito ao voto tamén. Entonces, pois o que fan 12 principios e o que exixen son os cambios nos costumes, na moral da época e que queren ser cidadanías de primeira, non de segunda ou de terceira. Isto en Gran Bretaña tamén se vai a ver, en Inglaterra, cos sufraxistas que as lidera Emilian Pastur, e hai un debate sobre o sufraxio universal. Toda esta loita de cambio de legislacións democráticas tamén vai ligado moito á abolición da escravitude. É dicir, aquí aparecen, van unidas todas este tipo de loitas, sobre todo a principios do século XX. Bueno, temos aquí, bueno, simplemente utilicei algunhas fotos para que se vira sobre todo o activismo que tamén se daba, porque moitas veces se dice que o sufraxismo é de mulleres burguesas, de unha clase social acomodada. Isto non é
tan certo, senón que aparecen as clases proletarizadas, as mulleres proletarias, e aparecen todas esas ao lado desas loitas civís, non? Como decía eu antes, como a abolición da escravitude. Polo tanto, o que reivindican é por que se une, se igualamos, se fala da abolición da escravitude porque son seres humanos, as mulleres reivindican esa igualdade porque son seres humanos. Polo tanto, esa reivindicación que las ven como ciudadanas de primeira e participar na vida pública, participar na política, tamén ese dereito ao voto queren un dereito á educación, polo tanto, e que se admitan as mulleres nas diferentes grados educativos, sobre todo na universidade, que era algo moi excepcional. E sobre todo o dereito ao traballo e as condiciones de traballo, porque tiñan uns dereitos, bueno, como todos sabemos, pírricos. Bueno, aí poño diferentes fotos por que fixen este, bueno, conglomerado de fotos das sufragistas? Bueno, porque a súa loita foi moi forte, ás veces, como decía antes, minimizada porque son unha clase como de élite, unha burguesía, vedes aí están alimentando artificialmente a unha muller que estaba sufragista en folga de fame, as mulleres, aquí un grupo de mulleres obreiras que están, bueno, estudiando, educándose, e, bueno, isto significa que ás veces hai que coñecer un pouco a historia para entender esa loita e non minimizala. Bien, aquí, bueno, un pouco vou a dar paso e quero introducir algo que a mí me parece moi importante para reforzar esta idea desde a nosa ideoloxía, desde o marxismo, que é a visión de Engels que dá sobre a muller e a familia no seu libro Orixe da familia. Engels ven a reforzar nos seus estudios todo o que estamos dicindo, non? E, bueno, e tamén nos inspira sobre como se produce a suxección da muller, que non é algo natural, sino social. É dicir, para ela a aparición da propiedade privada o que fai é recluir as mulleres dentro da familia para simplemente garantir a transmisión lexítima da herdanza. E así quedan excluídas as mulleres da produción e da independencia económica. E, por tanto, son sumisas sempre os varóns para Engels. Por que analiza isto? Porque dadevos conta que cando falaba ao principio da prehistoria, o que estaba un pouco cando falaba do reparto das mulleres, non? Que enuncia Levi-Strauss sin ningún tinte feminista por a súa parte, é que digamos, os homes adoran as mulleres en esa prehistoria porque as mulleres conciben vida e eles non son aínda conscientes de que forman parte da concepción, non desa vida. Unha vez que son conscientes e a medida que se aparece a propiedade privada, esos bienes hai que transmitilos xeración tras xeración. Eu debo de saber cales son os meus fillos lexítimos. Polo tanto, de aí ese contrato sexual. Es decir, vida privada, eu teño unha muller e teño unhos fillos, cantos menos mellor, porque así a herdanza non hai que dividila e, bueno, tamén adecuo as leis e, polo tanto, tamén están esas mulleres públicas, non? Vale? Que para eles teñen unha función e, de algunha maneira, hai un control, é dicir, digamos que, bueno, sí, meto a muller na casa, na vida privada, a ato, porque é así, é dicir, non ten vida pública, porque necesito o control, non? Do herdado. E aquí Engels é moi claro. Bueno, señalei aquí tamén un pouco para que víramos como durante todo o século XIX e todo o principio do século XX as mulleres marxistas están loitando polos dereitos das mulleres, tanto no traballo como polos dereitos civiles políticos e sociais e culturais, como Clara Zetkin ou Rosa Luxemburgo, e digamos que de alguna maneira van a ser bueno, pues
un referente da loita feminista. É moi importante, de alguna maneira, e o quería remarcar, dentro da historia das mulleres, a Revolución Rusa. Eu creo que é igual de importante 1917 para os dereitos humanos, para esa segunda xeración de dereitos humanos, aunque non se quera dicir para os dereitos económicos, de traballo e sociais, igualmente o é dentro do feminismo. As mulleres rusas, en palabras de Lenin, en 1917, el decía que sen elas non haberíamos sido victoriosos. Decía unha frase en unhas jornadas con a Clara Zetkin, que valientes foron e que valientes son. É dicir, ese 8 de marzo de 1917, que era un 23 de febreiro, creo, no calendario juliano, as traballadoras do textil declaran a folga, pedindo pan e paz. Aí está a Primeira Guerra Mundial, había unha situación moi penosa, non tiñan para comer, facían largas colas antes de ir ao traballo despois, e en ese chamamento de folga son apoiadas polo resto dos traballadores, salen ás rúas primeiro en Petrogrado, logo en Moscú, e esa folga piden ese paz e pan, es decir, o fin da guerra, pero o fin tamén da autocracia. É dicir, as vidas das mulleres que loitan, non, por a mellora da situación social e política. Bueno, hai moitas mulleres, puxen de fondo a Alexandra Kollontai, porque reflexa esos cambios que produce a Revolución Rusa, que son moi importantes. Hai moitas mulleres, como decía ela, bueno, ás veces solo salen algunhas mulleres como a min, ou como Nadezhda Krúpskaya, ou como Natalia Sedova, ou como a escritora Loriva Deibert, pero son moitas mulleres, decía Kollontai, que non podemos nomear, que conseguiron esos dereitos e esos avances e que conqueriron que se revertira o curso da historia en favor da clase, do proletariado e do campesiñado. Polo tanto, que avances que consiguen na Revolución? Tan importantes como o dereito ao voto, o divorcio, o dereito ao voto, o aborto libre e gratuito, a legitimidade dos fillos nacidos fora do matrimonio, a despenalización, que é moi importante, da prostitución e a despenalización da homosexualidade. É dicir, isto é fundamental, eu creo que é algo que hai que remarcar. A muller na Segunda Guerra Mundial, é dicir, despois da Primeira Guerra Mundial, de toda esta loita, era impensable, por eso se lle chamaba a Gran Guerra, a Primeira Guerra Mundial, que xurdira a Segunda Guerra Mundial. Poño aí as fotos, un cartel que aparecía, el We Can Do It, que era un cartel que se ponía nas fábricas americanas, en Estados Unidos, para decir que as mulleres podían conquerir. Aquí se utiliza voy a utilizar un concepto de Marx, que as mulleres que están recluídas na vida privada se nos utiliza como exército subalterno, es decir, se nos utilizaban como exército subalterno no século XIX para ir a traballar cando había necesidade de man de obra barata, se nos volve a utilizar en la Segunda Guerra Mundial porque alguén ten que producir nas fábricas. De aí ese cartel que aparecía nas fábricas estadounidenses. E do outro lado unha foto que son las brujas da noite, que lle chamaban a las pilotos de la Unión Soviética, que bombardeaban de noite con unha precisión moi grande. Por que poño isto? Porque o resultado, es decir, todo o que conqueriron estas mulleres, tanto en Estados Unidos como na Unión Soviética, tivo unos resultados moi diferentes. En Estados Unidos, despois da Segunda Guerra Mundial, hai unha volta dos homes o país de algúns, non? E as mulleres xa non son necesarias e como exército subalterno as volven a meter na casa. Volve a haber ese ideal, esa identidade femenina, se construe outra vez, se volve a esa muller anxo do fogar da identidade femenina que establece Rousseau, da muller burguesa. Podemos pensar en esa muller en esa casita unifamiliar, todas as casitas iguais ás aforas da cidade, ben vestida, cuidando os seus fillos, adicándose á vida familiar,
simplemente. En cambio, vemos como na Unión Soviética, aínda que tamén hubo certos cambios, por exemplo, algún retroceso, non? E tamén unha volta un pouco máis á vida tradicional, pero as mulleres rusas na Unión Soviética conqueriron toda unha serie de logros de educación na universidade, en todo tipo de profesiones. Por eso ponía eu aí as brujas da noite, que eran temidas polos nazis, e, por tanto, como hai ese cambio, es decir, esa visión. En el capitalismo, a muller é introducida outra vez no fogar como sustento da economía familiar, modelo aristotélico, e a muller na Unión Soviética sigue o seu avance cara a súa emancipación, ou polo menos é unha visión que podemos ter en conta. E a partir de aquí aparecería o que chamamos a terceira onda do feminismo, e creo que, se non me decides nada, vou a ir rematando, porque xa falei, me parece que moito, donde se reivindican os como valores os valores que lexislen de algunha maneira deben de cambiar. Es decir, ten que haber un cambio de valores e aspectos que se consideraban antes da vida privada teñen que pasar á vida pública. As referentes, como vedes aí, son, por un lado, o segundo sexo de Simone de Beauvoir e a mística de feminidade. Todo o que expliquei antes da dicotomía sexo-género ven dado por esa famosa frase de Simone de Beauvoir de que a muller non nace, sino que se construe, nace, non? Isto é vendado seguramente en Simone de Beauvoir porque é unha existencialista, igual que siguen os existencialistas marxistas como ela ou Sartre, esa frase de Marx que non é a conciencia que determina a existencia, senón que é a miña existencia que determina a conciencia, ese existencialismo, esa que somos libres para decidir e é a miña existencia a que marca a miña conciencia, de aí esa construcción social da muller, non? E dos roles que chamamos femeninos. Bueno, hai aí unha serie de puntos sobre que significan esta terceira onda, non? Que pide a abolición do patriarcado, que o personal é político, que se dan conta que hai unha construcción social da muller e, polo tanto, que as desigualdades non van a rematar se non destruímos esta construcción, non? E, polo tanto, a partir de aquí, bueno, hai unha serie de cambios importantes respecto ao anterior. Por que? Porque o personal é político, hai unha serie de cambios, o control da natalidade, que afan que a muller poda participar públicamente doutro xeito. É dicir, esta parte que aparece de tomar conciencia de que non só o dereito a voto é o que nos vai a dar a liberdade e a igualdade, incluso as leis nos poden dar unha igualdade formal, pero non real, provoca que elas pensen e teoricen que é a estructura social a que xenera as desigualdades. É o patriarcado que se mantén independentemente ao longo da historia do modo de produción económica. E, polo tanto, é o que vai a marcar esas desigualdades, esa gran pregunta que nos facíamos ao principio, por que a muller está discriminada, por que hai unha desigualdade, por que a muller sufre violencias machistas. Esa violencia é unha violencia estructural que ven do propio sistema, que ademais, e por decirlo agora, xa que estamos nesta escola, ese sistema que ten dúas patas, o patriarcado e o capitalismo, non? E se retroalimentan, xa non digamos ao longo da historia a través das diferentes religiones e sobre todo do cristiano-catolicismo. Vale? E creo que non me olvido nada do que tiña preparado. E aquí un pouco, quería un pouco para dar paso a Núria, decir que a partir destas tres ondas, que agora estamos no debate se estamos en unha terceira onda, o sea, no final da terceira onda ou unha cuarta onda que se deu a partir dos acontecementos
do 8M do 2018, non? Que estamos en unha nova onda feminista, onde hai diferentes feminismos, a muller racializada, etcétera, etcétera, un pouco todo isto dos diferentes feminismos que vai explicar Nuria. É certo que hai unha división, houve unha división onde moitas mulleres que xa somos un pouco máis maiores nos educamos que era no feminismo da igualdade e no feminismo da diferencia. Ese feminismo da igualdade é un feminismo ilustrado, non? Que cree que cambiando, transformando a sociedade podemos construir unha sociedade que non teña esa estructura patriarcal e, polo tanto, que homes e mulleres podamos convivir en igualdade. Por outro lado, o feminismo da diferencia establece que a sociedade non se pode cambiar, que os homes, de alguna maneira, ese patriarcado non se cambia e, polo tanto, as mulleres deben de cambiar a súa, deben de vivir como a parte das instituciones. Non podemos ir ás instituciones, como dicen as feministas da igualdade, porque as instituciones non se poden cambiar, polo tanto, vamos a crear o noso mundo. Esas dúas líneas agora están máis desdibujadas e o feminismo hoxe en día bebe das dúas. Por exemplo, todo esta, digamos, este pensamento, esta idea do feminismo, dos coidados, ven dado un pouco por a integración dese feminismo da diferencia. E, creo que é moito que hai que expoñer moito, son moitos os contidos e non sei se faría un batiburrillo demasiado xenérico, pero foi tamén que me enrollei moito. Intentei resumir, aínda que, perdonade, ocupei moito tempo. Gracias.